A inestabilidade no emprego provoca intranquilidade entre milleiros de traballadores. Nos estivemos con 4 persoas que viven diferentes situacións laborais. Todos están preocupados pola eventualidade e tamén polo difícil que é traballar no sector pro que recibiron formación. Xesús foi un importante administrativo. Agora leva 5 meses como bedel nunha escola. Quedou sen emprego hai máis dun ano e un convenio entre o INEM e o Concello permítelle levar a cabo esta actividade. Un dos cometidos que fago é facer fotocopias, vende libros, vende circulares. En xuño remata o seu contrato e aínda non sabe que vai facer. Estou seleccionado para 10 postos de traballo, pero eso, o problema é ao chegar ali, o primeiro que piden é o veradazo que lles tira para atrás. A experiencia que lle sobra a Xesús é a que en cambio lle reclaman a Rubén, un técnico titulado. Electricista normal, un pouco de todo, en lo que se refire a reparación e a electricidade. Rubén ten 20 anos e nunca traballou no seu, por iso agora fai un curso de conductor de carretas, necesita unha alternativa ante a escaseza de emprego. Como eu, hai millóns de persoas e iso que todo o mundo está buscando, o que buscan é a experiencia, por exemplo, sabes, ou non tela, pois costa aínda máis. Case todos os luns Rubén ten que ir a apuntarse á lista do paro. É unha eventual, só atopa traballo durante as fins de semana en promocións. Necesitas promotora para, eu que sei, pois mira, para cafetera este fin de semana ou estes fines de semana en tal centro, conforme se tiras as características ou non, bueno, apúntome igual, ese que collen ben senón nada. Por iso continúa a buscar algún emprego que lle dé a estabilidade. A mesma que tivo Rosa Castro durante 30 anos, traballaba como fixa na conserveira Alfageme. Vexo ben por aquí, por esta zona, e aquí imos colocando as sardiñas, isto vai circulando. Agora, xunto a 400 compañeiros, está ás portas dun ERE. Vimos para o centro de traballo desde unhas 7 da mañán a unhas 3 da tarde, sin pintar blanca. Estamos aquí, pois, unhas mirando para as outras, porque nin temos diñeiro para poder seguir, non podemos abandonar o posto de traballo, porque, en todos os casos, quedaríamos despedidos. E ante esta situación complicada, o seu futuro laboral pinta moi negro.